victoria foi para o Barbadás. Estamos a ver a xogada do primeiro gol, esa acción de Martín, e marca Rafa. Non está nada mala temporada do Barbadás, eh? Sí, para ser un recén ascendido, hai na zona cómoda. Asiente Carlos García Verdugo, que xa está aí preparado para o Polideportivo. Que ven de contado. Este o 0-2, marcado por Martín Pérez de cabeza. E o Racing Vilalbés reaccionaría na segunda parte, iso que estaba cun xogador menos, conseguiu empatar o partido, empatou a 2. O 1-2, ese balón en longo, que culmina Óscar Martínez, coa punteira, un bo recurso. Que aí non había máis remedio, non tiña espazo. E o 2-2, que poñe emoción os últimos minutos, despois dese lanzamento de lonxe, a pelota queda rexeitada e marca Dani. E aínda vería máis goles, pois todo isto, nos últimos minutos de partido, o 2-3, marcado por Alfredo, o empate a 3, case que na seguinte xogada un penalti, bueno, destos polémico. Non sabemos o que pitou, non? Un agarrón, sei. Hai un agarrón. Aquí sí que non podemos dicir, bueno, vese por aí algo. Pode haber agarrón. Marca Óscar Martínez, empate a 3 e aínda chegaría o 3-4 anotado por Javi Ramos. Como ves, Óscar, un partido que tivo de todo, alternativas, goles, penaltis, 3 expulsados, 2 no Racing Vilalbés. Imposible. E un no Barbadás, vamos, partidazo.